Silvestre Gómez e o SKT brillaron na velada de boxeo que se viviu no Jaime Balmes. O Nollés bateu a Ramiro para facerse coa súa terceira vitoria como profesional. O boxeo regresou a Noia cunha velada promovida polo SKT na que se viviron diferentes combates profesionais, neoprofesionais e amateurs. O Jaime Balmes acolleu esta cita que se consolida como unha das máis destacadas dentro do panorama nacional dos deportes de contacto. O prato forte estivo protagonizado polo local Silvestre Gómez co seu combate profesional no que se mediu o nicaragüense Ramiro Blanco. As expectativas estaban altas e o Nollés non defraudou, conquistando sobre o ring o seu terceiro triunfo como profesional. Silvestre superou a un rival que contaba cunha gran experiencia consolidando o seu avance para estar no Campeonato de España profesional logo de firmar unha gran pelexa. O equipo local do SKT Fighters realizou unha gran actuación logo de facerse con 5 vitorias e 2 derrotas nesta velada marcada pola intensidade e o alto nivel competitivo dos boxeadores. Ademais do triunfo de Gómez no combate profesional, houbo que celebrar o bo facer de Ángel Vázquez. Impúxose a Alex Castro no profesional, dous puxiles con estilos contrapostos no que Vázquez amosou o seu potencial e a súa táctica. Grazas a esta velada, o equipo Nollés destacou a súa aposta e compromiso coa promoción do boxeo nacional, xa que o gran nivel visto no ring estivo acompañado dunha gran acollida do público.